Eu chamome Cristina Carrera e son enxeñeiro técnico agrícola, estudiei en Lugo, logo fixen diferentes cursos de especialización de viticultura e de enoloxía. Temos unha empresa, unha comunidade de bens que xestionamos 8 hectáreas de viñedo aquí na zona do Condado, dentro da DO de Rías Baixas. Temos a explotación repartida entre 3 concellos, Salvaterra, Salceda e Ponteareas. Tamén temos unha tenda de produtos fitosanitarios e de análisis de viños e tamén eu fago asesoramento a outros viñedos. Este ano empezamos aí moi tranquilos, o mes de marzo e abril a verdade que foron de tempo estupendo, a viña medrou moito, pero no mes de maio foi moi chuvioso, non houbo moitos problemas porque non houbo temperatura, estuvo bastante fresco. E agora xa a finales de maio, que ainda estamos en maio, pero xa agora a finales de maio pois sí que poden empezar os problemas serios, xa que está o ambiente tormentoso, hai moita humedad, moita temperatura, e bueno, xa se empeza a ver manchas en folla e corremos o risco de que isto nos pase aos acios e que xa empece a disminuir a colleita. As dúas grandes problemáticas neste momento é manter o precio da uva e dispor de mano de obra. Se está baixando moito o consumo, entón, pois, cada vez máis temos que cuidar a calidad e intentar axustar o que é a oferta á demanda. Os costes cada vez incrementanse máis e isto baixa o precio, pois non vai ser viable o cultivo do viñedo. Entrei en contacto co sindicato a través de Charo, de Rosario, que é unha gran profesional, unha gran persona e, sobre todo, unha gran técnico. E diso igual xa fai como uns 10 ou 12 anos.